Co paso dos días, as mostras de solidaridade co pobo ucraíno aumentan. Na comarca do Barbanza son xa moitos os concellos e colectivos de diversa índole os que se están a organizar para enviar axuda. En Ribeira tiña lugar esta mañá unha reunión na que tomaron parte diferentes entidades e colectivos que habitualmente colaboran coa causa solidaria. Dende o Concello acordouse que sexa o Grupo Municipal de Emerxencias, o GAEN, o que se encargue de centralizar o almacenamento nunha instalación municipal dos produtos que a veciñanza está depositando nos puntos de recollida do municipio, coa intención de xestionar o seu transporte. Precisamente esta mañá xa se trasladou diverso material a Vilagarcía, onde a empresa Fundicións Rei está usando a súa loxística para levar material a Ucraína. A intención do Concello é poder contar cos servizos dunha empresa de transporte local para sucesivas remesas, dada a maior capacidade dos seus vehículos. Na xuntanza tamén se abordou a posibilidade de proporcionar solución habitacional aos refuxiados que puideran chegar a Ribeira. Así, o Departamento Municipal de Servizos Sociais encargarase de elaborar un rexistro con todas aquelas estancias que veciños ou entidades poñan a disposición do Concello para poder coordinar o aloxamento destas persoas.